Aviso legal. Reservados todos los derechos del productor, del propietario y del distribuidor de la obra contenida en este videocassette, estando únicamente autorizado su uso doméstico. Salvo autorización, queda expresamente prohibido cualquier uso distinto del doméstico. Quería un pouco falar sobre os comezos de Drinking Tinto na década dos 90, xa casi chegando ao 2000, porque naquela época, pues bueno, un grupo de rapaces dali da Casalonga, amigos que se conocían de andar xogando por ali pola aldea, e bueno, rapaces con unha imaginación, un nivel de imaginación moi alto, un montón de inquietudes, un montón de proxectos na cabeza, que se dedicaban pues, a xogar ao fútbol, a arreglar muiños, a facer cousas por ali pola zona, e unha das dos proxectos que se lles plantexou pues, foi o de montar un grupo. Como todos os comenzos, os grupos pois sempre tes a cabeza chea de ideas, de proxectos, de cousas que contar, pero o que faltan son medios. Entonces, pois, foi nesa época, de alguna forma, cando empezaron a ensayar na tapicería dos pais de Marcos, e despois, xa cando empezaron a comprar así algún tipo de instrumentos, pois, nós tiñamos daquela un grupo que ensayábamos ali na Chupán, ali en frente ao clínico, era un garaxe, onde cabía un coche e pouco máis, tiñamos ali o material xa de forma estable e, bueno, tamén aproveitaron ese espacio un pouco para desbravarse un poquinho ali cos instrumentos, non? E, bueno, tamén colaboraron con nós moitas veces cando nos tiñamos alguna actuación, a mellor para ir axudar a montar o instrumental, os equipo de sonido e tal e cual, pero basicamente foi en esa época do 90 e pico, cando de alguna forma lle deron forma a esa ilusión que tiña de facer música propia, porque no grupo que estábamos eu non facíamos música propia, facíamos versións, pero de alguna forma era música comercial, non? Pero o deles era distinto, evidentemente era música máis creativa, onde falaban dos problemas que había e das súas impresións do mundo que había naquele momento no seu alrededor. Basicamente foi eso. Moi boas, son Felipe, da Corrupción e Esclavitud. Os meus recordos de drinking, unha etapa maravillosa da vida. Quizás máis que co grupo Drinking, cos seus componentes, tanto con Charlie, con Arturo, con Marcos, tamén con Barca, obviamente, que estudiamos xuntos, e con David, obviamente, tamén, o cantante. Foi unha época fantástica, éramos, máis que seguir o grupo, seguimos a uns amigos, éramos amigos, saíamos xuntos, xogamos xuntos ao fútbol, era unha amistad moi grande que se xenerou entre a Casalonga e a Esclavitud da nosa quinta. Non sabemos moi ben por qué, pero sería porque éramos todos uns capullos, entendo, que vai se nos xuntamos.
Que máis? Os Drinking, pois pues os Drinking foi unha etapa na cala a música rock bravú, empezamos a coñecela, a nós gustábanos, a eles tamén, eles empezaron a tocala, iso incrementou máis o noso gusto por ese tipo de música, de ir a velos, de compartir momentos con eles. Podría contar un millón de anécdotas aquí con todo iso, mi madre, pero recordo de por cesures cantar as cancións pola rúa, facer botellón todos xuntos, acabar os botellóns, empezar a cantar, seguilos nos seus primeiros concertos, e máis, que xa non recordaba, o seu primeiro concerto que estive en el, que xa non o recordaba, que foi no instituto. A primeira vez que escoitei falar de Drinking Tinto, que estaban ali tocando nunha festa no Instituto Eduardo Pondal, uns carnavales alá polo ano 97, e que debía de ser pois dos seus primeiros concertos. Nada, estaban ali a festa tocando uns chavales de último curso. Bueno, nos medio nos colamos ali con 12 aniños e tal a facer o cafre polo medio da xente, que fora un concerto bastante foron unha cousiña bastante salvaxe. Bueno, ese é o recordo que teño. Logo xa, bueno, pues quedame un pouco a mágoa de non haberlos escoitado sonando en directo a pleno rendemento, ¿no? Nun local en condicións. Porque bueno, xa non tocaban cando pues eu empecé un poquinho máis a frecuentar a música en directo e tal. Logo, bueno, tamén teño recordo, de Piedra, pois de Chochi anos máis tarde, no, dicéndome: "Para ti, paila, non sabes que son os Drinking Tinto?" Bueno, logo pois nada, pois xa descubrinos un pouquiño co tempo, no, pois de feito penso que comprei unhas das últimas copias físicas que se podían atopar nunha tenda online, que había pois supoño que xa pechou, xa non me acordo cal era. Si, cando xa empezamos co grupo, pois si que era verdad que era un grupo que si que tiñamos de referencia. Un pouco inconsciente, ¿no? Porque a verdad que ahora mismo, para darme conta da influencia que tiveron Drinking Tinto sin sabelo, é que 25 anos despois daquel concerto do instituto, cada vez que escoito Wild Thing, sempre penso en "Vaite, cajar de campo". Entón, bueno, supoño que si eso me dura 25 anos despois, pois bueno, supoño que terán un huequiño na patata. Hostia, pillaxeme, meu. Estaba aquí recordando cousas, tempos, movidas. Podendo yo batería un pouco a Arturo, cago en Dios, fai anos, hai moito que conocín a esta xente. Eu era o século pasado, era o milenio pasado, e lá, cando empecé a tocar, empezaban eles tamén. Estaba acordando ahora, joder, levamos unha carreira moi en paralelo, porque cadrei con eles en casi calquera grupo dos que estive ao longo do tempo. Joder, acordame, non sei, eso, pois 96, 97, eles empezando a tocar, eu tamén. O primeiro grupo debo ser o único que nunca dei con eles, con NTN, no instituto, pero pouco xa estábamos en Sociedade dos 90, e xa empezamos a cadrar ali no Pondal, a un concerto máis, en Sollans, por exemplo, hostia, noitaza ali en Sollans, mi madriña. Maestro! Aquel día de Sollans creo que foi que viñera a vernos tamén Nano, que estaba en Amarcor, un grupo no que acabei tocando tamén, e que tamén tocamos con eles. De feito, joder, un día do 99, un Corcubión, Herdeiros, Drinking, Amarcor, todo 69, vai noitaza tamén, cago na hostia.
moito tocar, moito enredar con eles ao longo dos anos, pero despois con Rever tamén, cadramos con Drinking varias veces. É o que máis me mola, de pensar en Rever e pensar en Drinking, acórdome moito de que Fortu, depois cando xa non estaba Barca, nese concerto que se fixera na NASA, lembrando, tocaron moitos guitarristas con Drinking, un deles Fortu, o querido Fortu, que joder, tío, eu nunca o vin tan feliz nun escenario como aqueles días, os días que vi con Drinking. Hostia, houve un día, non me acordo onde foi aquel concerto, pero estaba Fortu cun collarín, que acabou tirado polo chan, o sea, estaba dando todo como nunca na súa vida, tío. Con collarín e todo, tirouse polo chan, arrancou o collarín, de rodillas por ir resbalando no escenario. Tremendo, tío. Joder, depois acabou Drinking, aparte de homenaxes e concertos que se fixeron, claro, había o fenómeno Marquinhos Drinking tamén. Tamén toquei dúas veces con ele, unha vez no Bober e outra vez no Bugallido. Depois, joder, depois chegou Medomedá, onde apareceu xente no país tamén, co que tamén depois toquei en Asperguilos. Ao final, mira, tiven tamén con Debi, toquei no aquel proxecto que fixera el con o segundo grandío, que era Clan Debi, e máis en Asperguilos, que un día que a día de hoxe non funciona, pero existe. Non facemos nada, pero existe. Con Dios é pensar no pasado cada aquí, o grupo máis presente na miña vida, porque de feito, Drinking Tinto, día de hoxe, debe seguir sendo o grupo que máis veces vin en directo. Non sei dicirche cantas, unha barbaridade delas. Quero pensarlo e non me salto un número, pero eu que sei, 15, 20 veces, non sei, 25, eu que sei. Vin dirá casi cada un certo que había. Viva Drinking. O primeiro recordo que teño dos Drinking é de escoitar o ataque de Arturo na casa mentre se ensaiaba, ao pasar por ali na bicicleta e pola tapicería, pois, o mismo. E o... que decir dos Drinking? O primeiro concerto de rock foi dos Drinking Tinto en Sollans, que nos levou fora co pai do Piki, mira tío, o baixista de Desequilibrio, así que pasos a seguir. E o segundo concerto de rock and roll, o cuarto, o quinto e o octavo, creo que foi sempre dos Drinking Tinto. Acórdome perfectamente do de, sobre todo, o que me fixera moita ilusión porque fora aquí en Calo que organizara Leña Verde. E vinen os Herdeiros tamén, que foron un concertazo a hostia. Conocinos sendo bastante xoven, sempre os valorei porque eran un grupo local, cantaban en galego, despois, máis tarde, pois, compartimos escenario. Arturo xa foi unha amizade xa especial, porque os dous compartíamos instrumento, vinos en outros moitos festivales e concertos, como por exemplo Leña Verde, compartimos escenario no Desconcierto na Esclavitud, onde os conhecín foi no Estramundi Rock, que foi un festival moi memorable, porque foi dos inicios así de festivales aos que fun. A verdad é que todo un referentes para nós, e unhas personas que nos valeron de guías para nós tamén salir adiante cos nosos grupos, cas ideas que eles nos deixaban ver,
bueno, todo un, vamos, un orgullo estar diciendo así unas palabriñas para estes campeóns. Bueno, meu nome é Diego Basadre. Coñecémonos os Drinking Tinto e eu desde que, non sei, nos masturbábamos nos servicios de preescolar ou bueno, igual robábamos antes as revistas, non sei se foi antes masturbarse ou roubar a revista. En calquera caso, somos contemporáneos de aquel tío que foi o rock bravú, que foi unha época guapísima cando a galega facía música e programaba. A galega non facía música, facía unha mierda, pero polo menos poñía música que se facía na Galiza e foi unha época bastante ilusionante, a verdade que sí. E bueno, estábamos aí, nos chegamos tarde porque os Drinking Tinto e os Barra Libre, que era o meu grupo aquel taleguero, éramos, bueno, éramos 95, 96, 97, máis menos. Foi unha época ilusionante para nós, a verdade é que foi unha época de puta madre, éramos adolescentes e aquelo, ainda que non existiran os Drinking Tinto, Barra Libre, los Rolling Stone, os Beatles, o Mark Knopfler, o eu que sei, John Coltrane, iba a ser de puta madre igual, pero tocaron que existiron os Drinking Tinto e morou moito. Corrupción da Escravitud, Autobuses de Calo, o Rock Bravú, o Pinto de Herbón, os Resentidos, os Diplomáticos de Monte Alto, bueno, que estaban Resentidos son anteriores, os Herederos da Cruz, mi mao Caimán de Riotea, que lo foi unha explosión de puta madre. Por outros 25 anos máis. Eu o Drinking Tinto, o que recordo deles, era un grupo de chavales que les encantaba a música, e supoño que les seguirá gustando moitísimo a música, e que tiñan esa vena creativa e, á vez, tiñan esa energía que se teña a esa edad, que é, pues eso, levar a contraria ao sistema. Entón, había que meter caña. Entón, a idea que teño dos Drinking Tinto, que eran unhas letras con mensaje, digamos, revolucionaria, hai de meter caña a quen hai que meter, e á vez que lles encantaba a música. Iso para mí, a mí me gustaba moito por iso. Sobre todo, bueno, a vidilla ou a marchiña que había no palco, iso valía moitísimo. Para mí, un aplauso para eles, que son que eran nisto, eran buenísimos, a mí me encantaron. E aparte disso, pois nada, pois tratei máis con David e con Arturo, e fomos, digamos, que tratei máis de cerca. E con os outros, alguma vez coincidí con eles no local de ensaio. Ora, claro, Arturo e David acompañábanos a nós, na Orquestra Zoco, acompañábanos por aí tocando por esos pueblos de adiante, e pasábamolo moi ben, e eran chavales
bueno, acojonantes, buenísimos, e son gente buenísima. Ahora, supoño que ahora son, claro, están casados, teñen fillos, teñen familia, traballan, e claro, e é moi complicado ahora verse e estar juntos, é moi complicado eso. E é unha pena porque había unha relación moi boa con eles. Nada, eu os mando un abrazo enorme, que sigáis creando e tocando, se é posible, e nada, encantaríame estar con vos algún día, se coincide. Vale, veña, un grande abrazo e que este homenaje sea un día estupendo e fabuloso para recordar boas cosas. O Drinking Tinto, que dicir, maravilloso, porque aquelo, claro, foi moitísimo tempo, que anos tería, non sei, era un anano. Claro, é complicado das fechas, non, as datas, claro. Ao final, eran anos de castigo, e esas noites non perdonabas, entonces claro, os recordos están así un pouco averiados, pero sei que éramos pequenos, non? Todo empezou con eles para min, polo menos, non? Na miña vida, todo o que fixen en referente á música é gracias a eles, porque por aí empezou todo. Andaba sempre detrás dos maiores, non? A ver que carallo andaban facendo, porque che picaban no cu. E entón jodías unha litrona por aí, e collías a guitarra con piedra, non? A guitarra de piedra, o loco dos drinking. E eu estei tamén a facer a mona por aí, e tía a botar as cancións dos suaves, a dos drinking, claro, como non? De repente, tú escoitabas unha cinta de música, un CD, dámoslle moito volumen. E guitarreabas, por supuesto, pero cando ibas a un concierto dos drinking, tío, eso, claro, aí empezou a maxa toda. Acórdome dese concerto que fora apocalíptico no pabellón de Calo. Madre mía, menudo engancháramos aquel día cos drinking. Que guai. O que máis molou foi cando nos sentábamos con eles ali nos miños, xa nos deixaban andar un poquinho máis así ao seu carón. Que guai, como molaba. Hostia, nos muiños, tío, que guai nos muiños. Va, como volaban nos muiños, tío. E eso, para min, eso, gracias, chavales. Moitas gracias, joder. Ya. Yeah. Pero ti sabes siquiera que nos houve Drinking Tinto? Vos sabéis, que non naceras, xa eu sabía que éramos Drinking Tinto. Drinking Tinto, non Drinking Tintos. Drinking, pero se iba a beber un, pois máis un juego. Iba a beber un máis un juego. Supoño que beberían varios. Que burro é. Bueno, cal é a túa historia, logo, con os Drinking Tinto? A ver, eu... Claro, os Drinking Tinto non vin en directo, porque non somos algo máis novos que eles. Sobre todo, non pareces ti que estás así escarallado. Estamos cascados, pero... Perdón, entonces, pero algo máis novos somos. Cando os Drinking Tinto se separaron, nós ainda non andábamos por aí nos concertos na noite. Pero eu acordome que había unha cinta, un CD, que andaba por aí deles. Eu isto non sei se me pasarías ti. A ver, a historia que teño con eles, eu teria mellor 13 anos ou 14 por aí. Meus primos, que eran un pouco maiores, terían 17 ou 18, chegaron así todos emocionados cunha cinta gravada de varias cousas. Era todo rock en galego, tiña cousas de Heredios da Cruz, a canción está do Pinto de Herbón tamén, a de Nitramón 15-15, e tiña tamén un par de temas dos Drinking Tinto. Corrosión na esclavitud, creo que era, e non me acordo. E foi así das primeiras conexións que eu tuve con 12, 13 anos co rock en galego. E un dos grupos pues, era os Drinking Tinto. Sí, aquelas cintas que andaban polo colegio, polo instituto, sempre eran Herdeiros da Cruz, Enreira e os Drinking Tinto tamén. Que era, bueno, a ver, nós, incluso despois ahora de ter o grupo, o mellor non ten moito que ver musicalmente co que fan eles ou co que facía esta xente, pero sí que era o feito de ter unha referencia de que había grupos que tocaban en galego. De feito, a mí me gustaría decir que o grupo que decidimos ao principio que fose en galego, pero non foi o caso, houve discusión. Entón, para a parte que queríamos que o grupo fora en galego, pois ter esa referencia, non? Todos estes grupos que andaban, que escoitábamos por aí, a ver que esos grupos tocaban en directo e tal, pois sí que, claro, foi... Utilizámoslo para leválo ao noso favor tamén, non? Pasa que os moi cabróns, cando empezamos nós a andar por aí de conciertos, a salir e tal, cando teníamos 18 anos, 19, pois vai, paran de tocar. Ali no 2004, por aí, non? Cando empezamos a andar por aí en serio, pois eles xa non tocaban, realmente. Por eso non os chequeaba en directo.
E esta é a nosa historia cos Drinking Tinto. Despois, bueno, temos máis adiante xa con xente... Con membros de Drinking Tinto, pois pues, agarramos moito máis adiante. Pero bueno, co de Drinking Tinto, esta é a nosa historia. Rock and roll, en Jarejo. Son as 7:30 da mañán. As 7:30 da mañán. Pero estamos contentos e alegres. Adiós, cancións, cancións. Da los Atenia, con letras de Titana, na pala galega, porque son asnos, cancións, cancións. Da los Atenia, con letras de Titana, na pala galega. Para min os Drinking son parte da banda sonora da miña adolescencia e o meu primer contacto coa música en directo, cos concertos. Recordo pois a ilusión que había cada vez que tiñan un concerto e pola miña parte o orgullo de ver aos meus amigos e a meu irmán tocar nun escenario e ver que facían que a xente se movera, que a xente saltara e que pasara ben. E tamén orgullo de que, bueno, de ver a donde chegaron, cantando en galego, facendo música rock, en un momento en donde non había nin redes sociales, nin internet para publicitarse como hai agora. E nada, eso, o bo rollo, as risas que nos botábamos. E estamos aquí para homenaxear, ou polo menos para lembrar aos Drinking Tinto, ¿no? Que eu creo que foron o comezo de todo. Eu teño varios recordos, e iso que a memoria é fastidade, co paso dos anos perdes perspectiva, non? Pero lembro a xente dos Drinking, que eran uns nenos, uns rapaces, nunha excursión a Viveiro, dentro do tecido asociativo do Concello de Teo, de Leña Verde. Lembro que eran xente que escoitaban moito rock bravú, escoitaban fundamentalmente os Herdeiros da Cruz, e que a maiores de tres actitudes rock and roll, tamén tiñan unha irmandade entre eles, non? E eso de alguma maneira se identificaba. Eran boa xente, tiñan unha actitude transgresora e querían cambiar as cousas. E co paso dos anos siguen sendo o mesmo, non? Gravaron dous discos, a dúbida é até onde poderían chegar, pero eso é unha pregunta que non nos debemos facer. Co paso do tempo, preguntarse que teria pasado e non pasou é unha tontería. Eu creo que o que nos temos que quedar é co que deron, non? E falábamos hoxe dos desequilibrio mental, falábamos dos medo medá, falábamos de xente como Secho, xente que foi emerxendo na comarca porque tiñan unha referencia musical. E polo tanto, si iso foi o que fixeron, sementar rock and roll, pois é algo que temos que lembrar e que temos que recordar. E para min é un prazer estar aquí hoxe recordando pois, a Charlie, a Arturo, a David, a Marquiños, e a todos os que de alguma maneira puntualmente fixeron posible aquel momento. Lembro pois un concerto na Sala NASA, non? Con David, que tiña unha actitud absolutamente transgresora en riba do escenario, e con ese contrapunto que era Marquiños, que ao final eu creo que eran as dúas almas do grupo no punto creativo, non? E polo tanto, bueno, para min un placer hoxe estar aquí e lembralos, porque lembralos a eles é lembrar parte da historia musical e da transgresión e do rock e do compromiso da comarca de Compostela, da que todos e todas formamos parte. Hoxe pola noite para acompañar. Temos o orgullo de estar aquí con Segundo. Un plato. No. Hola. A ver, estamos todos, con eles. Este é o jefe. Estamos, este é o jefe. Este é o que nos fai sonar algo, polo menos. Este é o que nos salvou. Turo, hasta luego, vamos a comer, a ver. Tres en una pas miños muñecos. A comer. Hola, pídenme que fale de Drinking Tinto. E a verdade é que Drinking Tinto, a relación que tuven con eles foi nos anos 99, 2000, 2001, fai moito tempo diso. Tiña un veciño, un amigo alemán, que lle facía moita gracia o nome do grupo. E a verdade é que tuve moi boa relación con eles. Como non acordaba nada deles, fun a YouTube e escoitei o disco que fixéramos e a verdade é que hoxe en día se deixe escoitar. É dicir, que non fixemos moito o ridículo e está moi bonito, a verdade que está moi chulo. Gústame moito os interludios eses que fai David,
que imita, bueno, a xente pola rúa, eso, din unhas cousas moi surrealistas, isto que van a asfaltar o ceo, tal. Bueno, cousas moi simpáticas. E o disco ten un sonido poderoso e eu creo que vixente incluso. Creo que poderían reflotar o grupo, por lo menos aunque sea así para unha circunstancia puntual. Por tanto, nada, non podo falar nada malo de Drinking Tinto, todo é moi positivo e encantado de haber participado neste disco hai 20 anos. Eu cando conocín a Drinking Tinto, cando escoitín o Colleita Propia por primeira vez, penso que xa nin existía. Estou igual falando de 2009 ou así, máis ou menos, ou 2010, non sei. Chegou ás miñas mans porque escoitín falar dos Drinking Tinto por Compostela, e chegou ás miñas mans porque había unha páxina ao Toxo Rabudo, Net Label, que penso que o conseguira dai, porque esa páxina estaba guai para grupos que xa non estaban en escena, entón ti podías descargar os seus discos porque non había outro xeito escoitalos, non existían as plataformas como existen agora, e bueno, non tiñamos ese acceso. Entón, bueno, Colleita Propia ten temazos como Rasura Bijote, como Colleita Propia tamén, pero Corrixión na Esclavitud tamén está moi guai. Bueno, sí señor, teño a espinita clavada con Drinking Tinto, porque é un grupo que sei que non vou ver, ou non sei se se van reunir ou non algunha vez, pero... Entón, claro, así como pude sacar a miña espinita con Rastreros cando se xuntaron de novo, pois o Gallá algún día poda sacala con Drinking Tinto, non? Pero claro, son moitos anos xa e bueno, sacaron eses dous discos que é raro tamén daquela, é raro non, hai casos, pero é raro que un grupo daquela así punk, rock de Compostela que fixera un disco solo despois de anos fixera o segundo e siga aí latente, non? O sea que a xente fale, sigue falando os Drinking Tinto. Eu que fixen viño e bueno, traballei en algunha bodega tamén, xa me gustaría coller unha boa taza de agarrantes e sentarme con os Drinking Tinto aí a botar unha parola, pero despois un concerto ou antes, xa molaba unha reunión dos Drinking Tinto. Polo menos sacaría a miña espinita aquí clavada que con outros grupos que se reuniron daquela cando era máis rapaz, Herederos da Cruz, por exemplo, ou Rastreros, non? Que me gustan moito, pois puden sacar esa espina, cos Drinking non. Entón, o Gallá algún día poida abrir unha botella barrantes do meu pueblo e veña, a alargar unha buena. Drinking Tinto, casi nada. Quero mandar un enorme aperta, un saúdo grandísimo a aquela xente que fai a tira de anos 90, que se dice pronto, pois xunto con outras bandas do inframundo compostelán, pois andábamos por aí metendo barullo, disfrutando da música. Eles e nos coincidiramos un montón de veces, coincidiramos no Eduardo Pondal, casi nos primeiros concertos, eu diría que foi o primeiro concerto da Marcor, naquela época, recordos amorosos, recordos agarimosos. Recordo unha especialmente simpática, que fora na Esclavitude, que non sei como acabáramos ali, o meu colega Germánico era o que tocaba batera en a Marcor daquela, xunto con Marcos tamén, Emanuel, pero íbamos él e eu, os dous, no coche, paramos ali, non sei moi ben por qué, se escoitamos barullo ou algo, creo que fora algo así, e acabamos subidos ao escenario, e eu acabei tocando con Germánico, nos deixaron ali o escenario para nos dous, dar un par de toques e tal, e recuerdo perfectamente que cando devolvín a guitarra a Marquiños, que era creo que era unha Epiphone, non estou seguro, pero tipo Gibson era, fijo, creo. Cando lle volvo a guitarra a Marquinhos me di, joder, meu, desaches má guitarra flipada. E digo, a día de hoxe ainda non sei se o dicía por bo ou por mal, pero bueno,
carallada es aquella que hoy en día es más difícil que suceda, ¿no? Pero nada, maravilloso. Chicos, bicos, a cuidarse muchísimo. Vale, vémonos por ahí. Chao, chavales. ¡Hello! ¿Qué tal, gente? ¿Cómo estamos? Bueno, son Iago Pico y, por supuesto, no quería faltar en esta data tan sinalada para un grupazo galego como son os meus irmáns de Drinking Tinto. Nada, solo quiero darvos las gracias porque realmente fuchedes una inspiración para mí y para mucha gente que ama o rock y a música en galego. Entonces vamos a contar una pequeñita anécdota de cómo surdió a miña relación o meu amor por Drinking Tinto e polos seus membros, por suposto. Pois corría máis ou menos o ano, creo que ano 2000 ou igual 2001, non me lembro moi ben, e había un concerto no Toural. Eu estudiaba no Colexio La Salle, era un rapaciño de 14 anos, unha cousa así, e tiña uns colegas, un era Julián, cantante de Queroseno, e outro era Carlangas, que cantaba en Queroseno, agora igual o coñecedes porque é o frontman de Novedades Carmiña. Entón, falando un día no recreo, dixemos, hai un concerto de rock no Toural e tal, duns chavales daqui galegos que fan rock en galego, entón foi como, buah, temos que ir. Imaginados, con 14 anos ali, clase o día seguinte, nosos pais non nos deixaban ir. Pero bueno, nós como xa tiñamos o rock no corazón, dixemos, no, vamos, vamos, vamos. E eu collera unha chupa de aviador ali do meu pai, do armario, e marchamos así, sin que ninguén soubera nada. E nada, flipamos en colores, saca música rock, cando empezaron a tirar ali o papel higiénico, todo viño, estaba David dando todo, e eu lembro-me perfectamente de falar con Carlangas e con Julián e dixen, hostia, algún día oxalá poida estar nun escenario como están estes fenómenos. E a partir desde aí, pues nada, casualidades da vida, que eu montei o estudio, dediquei-me a música e tiven a sorte e o placer de gravar a varios dos integrantes de Desequilibrio Mental, iba a decir, de Drinking Tinto. O sea que nada, moitas gracias pola inspiración e sobre todo polas persoas que sodes, que considero vos os meus amigos. O sea que nada. ¡Aupa, Drinking! Non debe ser equipo. Ahí estás, para, mira. ¡Botánico! ¡Ey! Este a mesa que le va a poner a atar. Fran, al final los canales de batería van libres para nos. Sí. ¿O compartidos? Van libres. ¿Libres? Mira qué guapo, Fran, sale favorecido en la tele. Mande un saludo para Chachis. ¿Qué pasa? Os Drinking, para mí forman parte da miña xuventude, dunha etapa profesional da miña vida, pero forman parte da miña familia. Eu chamo sempre a familia da música, non? Porque ainda que ao largo de toda a miña vida conocía moitos músicos e moita xente, pero a relación que sigo tendo a día de hoxe con eles é moi especial, non? Os concertos eran moi divertidos, non? Porque o pasaban moi ben, de verdad, éramos xóvenes e inconscientes, pero tiñan ese punto de aparte de facer as cousas ben, de divertir a xente e de pasarlo, sobre todo nós, pasarlo de puta madre, se pode dicir con estas letras, non? E depois, a partir de aí, todas as anécdotas que vivimos xuntos, todas as cousas que nos pasaron, non? Porque dentro da familia da música que dixamos eu, non só hai o grupo, senón pois, todos os amigos que iban cada vez que había concertos, os familiares, as mozas, as grupis, ou non sei que, pero a xente que iba a currar, que levaba o merchandising, todo ese grupo de xente que se movía alrededor deles, que ao final entre todos acabamos a meternos xuntos e había sempre unhas anécdotas moi graciosas desde aquela capilla, aquela capilla tan graciosa que foi o camerino en Corcubión, non? A non sei, a non dar salido dun concerto porque nos enterrábamos en Sargadelos e cousas así. Algo que creo que desexamos todos os que coñecimos e coñecemos aos compoñentes dos Drinking, os que están, desafortunadamente algúns que non están, non? Que tamén hai que mencionar que era un grupo de xente fantástica, pero eu creo que todos os que os coñecemos, o que nos quedan moitas ganas é de que volvan a tocar,
Eu desde aquí digo as palabras máxicas, non hai huevos. Néstor, por qué? Mesa, por qué? Tranquilo, tranquilo, que seguro... Ai, no de Rusia. No. Pensé que ibas a decir un raso... Aquí hai unha ocupa. Este é básico. Básico para un grupo de rock and roll. Un sillón. Xa son 25 anos dos Drinking Tinto tamén. E todo isto, o único que vale, é para que eu teña ataques de morriña agudos. Porque si vos me preguntades por as batallillas dos Rusen con os Drinking, non me acordo de nada. Sempre estábamos en natural. Así que de pouco me acordo. Do que si me acordo é de da sensación de amizade, da sensación de compañerismo que tiñamos, desa unión que tiñamos, e ademais especiais, algúns, como por exemplo o amigo Arturo, ¿no? Estábamos courando naqueles tambores, eso facíanos como se fóramos irmáns. E sobre todo do que me acordo é que eran unos rapaces máis novos que nós, eran libres e orgullosos de facer o que facían, e de ser como eran, e de ser da aldea. E iso quitábamos a algúns como a min, quitábamos moitos pesos e moitas cousas de encima, moitos complexos. Así que moi orgulloso de ser os vosos irmáns, e moi orgulloso de 25 anos, e moi orgulloso de que haxa xente como a vos neste mundo que tanta falta nos fai. Bicos dende vuestra radio. Bicos pa todos. Hola, nós somos Bea e María. Éramos as encargadas de vender camisetas e CDs nos concertos de Drinking. Tiñamos unha ampla gama de produtos de merchandising, camisetas de todas as cores e tamaños, chulísimas. Non tiñamos tenda online, daquela non existía porque estábamos casi no paleolítico. Entón, tiñades que vir aos concertos e mercárnola nos. Estamos aquí, Bea enseñando. Esta era a primeira. A primeira, isto é un documento inédito. Parece que saliu da tumba de Tutankamón. Isto só o tiñan eles, me parece. Era unha edición moi limitada. Mira, pois pues esta, a verdade é que leva tempo cargada, está amarilla, viva. Sí. Pois pues esta era a miña, tía, mira. Ella te sirve. Puf, bueno, a ver, agora mira como a miña pero en vermella. Sí. Esta é de Milo. Moitas. As miñas non sei onde van. Moitas vendimos, eh. Moitas, a verdade que sí. E esta, esta ten a Jimmy. Ainda toca con ela nos concertos de desequilibrio. De negro, pero está... É que esta ainda ven algo por aí, eh. Esta hai moita xente que ainda usa. Que ainda usa, sí, que hai moita xente. Pois sí, a verdade é que tiñamos unha boa colección. Hombre. Eran boas. Saliron boas, mira, para canto tempo hai esta. Mira, de tantos lavados, bueno, esta tamén espero esta. Tantos lavados e non se lleva... Nada, nada, unha maravilla. A parte disso, tiñamos o Club de Amigos de los Drinking Tinto, que está aquí, había que inscribirse en por escrito, nada de internet. ¿Ves? Estos son los socios, esto era la folla de inscripción, donde ponías todos los datos, entregábamos o club, a tarjeta del club, e más a pañueleta. Preciosa. Este era de María, que era a presidenta del Club de Amigos. Después, como nos juntamos moitos, también alquilábamos autobuses para ir aos concertos, todos xuntos, e así poder beber ño tinto. Mira, aquí estamos no concerto de Vedra, os fans ca pañoleta, e ata lle fixéramos unha pancarta. Carai, que chula. Xa non que bellos tempos. Ay, que... Non. Que chulada. E despois, aquí, como non, animando, aquí estamos os vendedores das camisetas. Igualiñas estamos, eh? O millorei. Sí, sí, a verdad, gañamos cos anos. E aparte diso, tamén vos imos enseñar algo top secret, que é a Drinkimpedia. Aparte de vender e demás, eu adicábame a facerlles fotos. Entón, íbamolas recopilando, imprimíamolas, porque daquela era a cámara de carrete, e este pode se considerar o primeiro Facebook da historia. Era o Facebook de Drinking. Nos pegábamolas e despois levábamos o libro e quen quería comentábanos algo debaixo da foto ou dábanos o seu like.
Bueno, la Drinkimpedia está compuesta por 6 tomos, como ves, trabajábamos un montón. Cada uno pues hay escrito os cuando había conciertos, todo eso, y aparte cartéis, entradas, ¿más? Como club de amigos. Como club de amigos, entradas, una entrada de cada, firmada, do primer concierto, en el 97. Entonces, si queréis, pues enseñamos pues, alguna fotocolla. Este era o primeiro, o máis interesante, adicado, como non, ao noso amigo Vasco. E a historia de Drinking, as súas os seus primeiros posados no 97. Os autógrafos, como toda boa fan. Autógrafos e firmas de colegas. De amigos, de grupos amigos. E quería vos enseñar, bueno, os concertos todos. Aquí acudimos cando temos alguna dúbida de alguna data. E quería vos enseñar o primeiro concerto no Instituto Eduardo Pondal de Santiago. Xa vedes. Chavaliños. Bandas de heavy, horteradas horribles, e a mí flipaba o rock and roll, e non vin unha súa banda de rock and roll ata que cheguei un día a un concerto, apareceron os Drinking Tinto, e dime conta que facían o que a mí me molaba, que pensei que era unha cousa que só se facía fora, facían un rock real, falaban de cousas reais, tiñan ese rollo natural que teñen os Drinking, e que conservaron por sempre, porque seguiron con eso sempre, só fan cosas que se creen, enganchei, molaron moi mogollón. Ata que un día chegamos a un bolo en Lampai, nun sitio moi moi pequeno, fixeron aí, de repente, pues, estábamos vendo o bolo, Anxo e máis eu, un colega, era unha rapaza pequena e colleu cunha cámara enorme, facéndonos fotos durante todo o concerto, tal. Eu pensaba que, hostia, saliguei. Era María facendo fotos do público de Drinking Tinto, e aí xa coñecín a Arturo, que para min agora como un irmán máis que teño. Esta declaración como é vai sobre Arturo, vou facer todo o rato. E a toda a xente de Drinking, Marquiños e toda a tropa, a De Vi, daquela estaba Luis na guitarra, e bueno, dende entón pois somos familia. Esquecín un dos momentos máis épicos da miña vida, de verdade, que foi a festa de despedida de Drinking Tinto. Aí onde xa me fixen irmán de todos, tío. Eso non me enrollé con ellos por isto. O sea, porque de milagre, pero foi un festorro aí en, como se chamaba o sitio, tío? Bugallido. En Bugallido, no local de ensaio. Anos despois, ese foi o local de ensaio de Sufridos, a banda que fixemos con Arturo. Lembro-me de Anxo máis eu presumindo de tocar co batería de Drinking Tinto, tío. Que non era para menos, tío, daquela hostia. Drinking deixou de existir, pero como se non deixara de existir. Aparte que en todos os locais de a Casa Longa e por aquí hai Bugallido, o local de Bugallido, hai mogollón de pegatiras e logotipos de Drinking que se manteñen todavía porque está na memoria da xente. Pareceme increíble, isto digo en serio, pareceme increíble, tío, que tantos anos despois, tanta movida despois, chamarasme para facer isto, tío. É dicir, hostia, lembrar, hostia, coñecinos, tío, aos Drinking Tinto, fomos a ver, non sei que ano era, pero eu era moi, moi noviño, non tiño un pelo na cara, tío. Hostia, tantos anos despois, imolle facer un homenaxe, facer un documental dos colegas e xente que os quere falando, e estar eu aquí, hostia, mola. Eu recordo
David, Marcos, Luis, Charlie e Arturo formaban, creo, aquela banda primeira de Drinking Tinto que eu coñecín a finais dos 90, principios dos 2000, non? Eles sumáronse a nosa chamada, a aquel arre que eu creo que lanzaramos bandas como Cénzar, pero tamén outras como Coros e Danzas, Túzaros, Xenreiras, Cornabois, Rastreros, Os Diplomáticos de Monte Alto, reivindicando pois a nosa cultura e a nosa lingua, non? En aqueles anos era moi habitual que che dixeran, pero por que cantas en galego? E era sempre unha sorpresa, non? Dicir, por que non? Pero si eu falo en galego. Era unha pregunta absurda que tardou moitos anos. Eu creo que Drinking pois tamén aportaron dous discos, é unha morea de concertos, é unha maneira de ver a música e tamén o país, non? Naqueles anos que eu coñecín a Drinking, tamén se daba un momento bastante especial, non? Un grupo de xente que non vou a nomear porque éramos un grupo bastante amplo de persoas vinculadas á música en galego, que estaba espallada por todo o país, creamos a Asociación de Músicos en Lingua Galega, a Melga, non? Aquelo que puxemos en marcha un grupo pequeno de persoas empezou a medrar e empezamos a mover un pouco a historia e a conseguir concertos e festivais coa presenza das bandas en galego, non? Mantivemos aquelo uns anos ata o desastre do Prestige, pois Drinking foi o momento no que apareceu tamén na escena para min e incluso Cénzar temos participado en concertos bastante divertidos, non? Eu lembro algún concerto, eu non sei se sin Allariz tamén, pero seguro que houbo concertos en Pontedeume, por exemplo, e bueno, pois tamén foi agradable despois seguir atopando a todos estes rapaces e a familia da banda, non? Da banda Drinking, e moitas veces como público, outras veces reunións especiales deles unha vez desaparecidos, porque realmente non desapareceron de todo, e bueno, pois eu conservo con cariño e con bastante humor aqueles bolos deles, non? Porque eran moi divertidos e sobre todo moi festeiros, non? Así que longa vida aos Drinking e nada, unha aperta enorme personal miña, pero tamén da banda, non? De Cénzar, non? Epa, bastantes, John. Que chavaliños, como andamos? Nada, quero mandarvos un abraciño que dixen un paxariño que andaban con a celebración dos Drinking Tinto. E nada, que vou a dicir eu, só teño bons recordos. Me lembro daquela cando fora o Leña Verde, non? Ali foi onde nos coñecemos. E dende aquela até o día de hoxe sempre é unha alegría poder vervos. Así que nada, dadei moita forza, disfrutade da vidiña e unha aperta moi grande de aquí, de parte de Susiño e de toda a compañía, vale? Bicos. Cando cheguei a Santiago, os Drinking xa formaban parte da escena compostelá, xa o seu nome saía nos cartéis dos concertos, dos festivais que se facían pola zona, non? Eran uns habituais. Pero foi a raíz de que entrou o Luis Fortu que empezou a descubrir realmente o fenómeno que supoñen, non? Porque toda a xente da Casalonga, de Calo, de todas as aldeas da contorna, hai unha xeración, incluso diría dúas xeracións, que se sinten totalmente identificadas coa banda, co que cantan, con como cantan, coa súa actitude, coa súa forma de ser. E que é un pouco como se tamén formasen parte da banda, non? Alá onde iban os Drinking Tinto, iba parte desa xeración a velos onde fose, como se houbera que alugar un autobús, se alugaba, alá iban, e realmente era un fenómeno brutal, non? Espectacular. Daí naceron despois pues, grupos como o Desequilibrio Mental, non? E a verdade é que eu tive a sorte despois de formar parte dos proxectos que unha vez que se separaron os Drinking pois foron montando, como Medo Medá, como Sufridos,
Pero sobre todo tive a sorte de que, aínda que eu nin nací alí, nin me crié alí, coñezo xente alí que considero parte da miña familia, e sempre digo con moito orgullo que eu son un pouquiño tamén da Casa Blanca. Eu me acordo de cando os coñecín, porque coincidíramos no instituto con Debí, era máis cativo, por iso levaba as collejas que levaba, me acordo que ali empezaban a tocar no Pondal, sempre que tocaban alá era unha festa, claro. E despois de aí saiu o mellor que tiña Drinking Tinto, que era a súa afición. A xente da Casa Longa, de Calo e por aí, que seguían a todos lados, foran onde foran, era unha festa, como... entre eles e sobre todo a xente. Eu de Drinking, o primeiro que creo que recordo son os ensaios na Choupana, porque ti xa os conocías, sí. E nos invitaron, que nos habían invitado a ir ali ao ensaio. E a min chamou a atención o bo rollo que había, a boa xente que era, e era moi diferente aos outros ensaios de outros grupos que veías que eran todos máis, quizáis máis centrados en plan en tocar ensaios así, non sei, máis perfeccionistas. Eles eran moito máis rockeiros, como máis un grupo de colegas que se juntaron para facer rock. Non uns músicos que empezaron a conocer, se puxeron un contacto para montar unha banda. A mí me gustaba moito, recordo, bueno, cada un caso as características, pero eran moi divertidos esos ensaios, da? Apetecía volver. Si, sí, era a actitude que se botaba de menos daquela época, non? Que era facer un grupo para pasalo ben, divertirse e facer o que nos gustaba, moi, nos gusta, que facer música. Eu recordo especialmente o concerto que se dera de Drinking, Rebel en Trance, na Sala NASA, que tres grupos pequeniños, que fora moi curioso o feito de que enchéramos a sala, os tres grupos, e fora espectacular. E, pois eso, a mí sempre me encantou o feito de eso, da afición, como decía Robert, dos drinking, que fretábamos autobuses e se iban a donde fora. Eso é moi raro ver hoxe en día. Sí, en ese concerto foi, bueno, aparte que nos coñecíamos todos, pero bueno, tamén coñeces entre outros grupos e nunca se recorda de forma especial ese bo rollo que hubo no backstage. No backstage. Que ali pasou pasou moitísima xente por alá, a parte dos grupos aquelo era portas abertas, entrou o prea este do Chochi, entrou todo o Dios ali. Si rite, cabrón, rite. Recordo con moito agarimo que eu era moi feliz de concerto en concerto. Buscaba que me levara, inda que todas as veces non tivera nin con quen voltar, pero bueno, a verdad é que sempre liaba alguén para que viñera conmigo. Daquela época, como vedes, conservo varias cousas. Cartéis dos concertos, recortes de xornais, entradas, as miñas camisetas e incluso meu carné de socia. Que a ver, está mal que o diga, pero eu era unha pirada dos drinking e considero a fan number one. Porque dudo que ninguén teña guardados tantos recordos materiais como teño guardado seu. A verdad que me alegro moito de formar parte desa gran familia que éramos os drinking. Sempre formará parte de mí. Foi unha época moi boa para mí. Ben, señores, que saibades que sodes parte fundamental non só desta comarca, senón tamén do rock bravú. Sodes a seguinte xeración dos que empezamos primeiro. O foche de segundos, manteche de su listón alto e os que veñan detrás que sachen que é o que teñen que facer. E recordar que o idioma, a lingua e o rock bravú sempre presentes. Levo vos aquí dentro porque fixaxedes a moita xente dunha xeración moi felices. E ese non hai cartos que o pague. Nos coñecemos nun festival que se facía en Estramundi no ano 97, ali debaixo dunha carpa chovía un montón, lembro que fora así unha noite así un tanto complicada no tema climatolóxico, e nós estábamos esperando para tocar e subiron a tocar un grupo moi particular, con, acórdome que así todo como unha especie de festa punky de viño, non? E claro, pareceu-nos un grupo completamente diferente, non? Os que viramos ata aquel día, cos que cadaramos, non?
E si, pois aquela noite pois fixamos unha certa amizade que despois cos anos foi tamén medrando. Levounos a tocar xuntos nalgúns festis, a tocar xuntos nalgúnas salas, a facer cousas xuntos, a ir a velos tocar, eles vir a vernos a nós. E así ata que un día se desfixeron. E a primeira vez que os vin, que cando subiron ao escenario e se puseron a, bueno, a tocar as súas cancións, e con aquel repertorio que tiñan, que levaban, subían para arriba os Teta Brick de viño, e eso, bueno... O rollo de papel higiénico. Tamén, que lle caía, bueno, lle caía non, se deixaban caer o viño todo por... David, era David, non? Que levaba o... E tal, aquelo era... pero isto que é? Demasiado punky para nós. Punky, pero e nos viñamos dun rollo un pouco máis, bueno, diferente e tal. E nada, desde aquela empezamos a facer moi boas migas e fomos encontrando moito pola carretera adiante e hasta que pasou que se desfixeron, non? Pero as lembranzas con eles pois foron moi boas, fixemos moi boas migas. Claro, flipamos un pouco con eles, sobre todo a actitude que tiña, non? Tiña unha frescura da hostia, dicir, hostia, estes tíos eran máis novos que nós, e, bueno, nós éramos máis, tiñamos cada un o noso, éramos máis peña, e había máis peña máis, sabes, máis talludita no grupo e tal, e haber diferentes, non, movidas. Pero eles subían e, hostia, era un espectáculo todo de esparpajo, era impresionante. Era increíble, hostia, estes tíos, e suben con esas ganas de comerlo todo, ¿no? A verdad que fueron uns tíos que joder, que bueno, que foi unha pena porque a verdad que gustaría ver a onde chegarían, ¿no? Tiñan sí, moitísimas sí, cousas boas, tiñan personalidades moi marcadas e bueno, despois vinose diferentes proxectos, ¿no? A raíz de que se fixeron. Despois eles, claro, seguiron noutras cousas que tamén tivemos certa amizade, non? Certo trato e, jo, pois a miura tan molaba que algún día se xuntaran e botaran as pezas outra vez. É que pagaron as copas. Con, bueno, barca, con barca xa non pode ser, pero, ois... Xa, bueno, as copas é o de menos porque daquela íbamos polas copas. Entonces, pois, bueno, se se volva a facer, iremos polas copas. Home, non hai problema, o trato segue sendo o mesmo daquel día. O trato é trato. Sí, sí, sí. Trinquitinto, hola, mira, este é Víctor, do Ruxo Ruxo. Sí, sí, festa, pasalo moi ben. Que o repertorio está incluído nun disco, fálame dese disco. Aí vai! Acórdame moito tamén Barca, que era un rapaz fantástico, un guitarrista carayudo, e que tamén, que nos, non, que foron unha tristeza brutal, non, o que pasara con él. Aquel accidente... Eu teño unha puntualización. Non é que teña pulga, xa que non me afeitei e así cama barba. Barca e barbuda, é moi macho. Barca e a quen lle importa? Bueno, todas as chicas interesadas... Se te rompo la boca! Todos os tipas interesadas aquí falas con Barca. Teléfono, que parece en pantalla despois, abaixo.
cancións, cancións da nosa terra, con letras escritas na na fala galega, porque son as nosas cancións, cancións da nosa terra, con letras escritas na na fala galega. Cando se formou Drinking Tinto, eu aínda era moi nova, pero lembro algúns dos seus concertos, con ese olor a calimocho e viño tinto característicos, nos que sempre se montaba a festa. Podían entrar subidos no matraquillo e rematar ca praza do pueblo chea de papel higiénico. O recordo máis bonito que teño, sin duda, é a guitarra de Barca soando todas horas na casa, toleándonos a todos, especialmente cando me deixaba cantar usar con él algunhas letras, desas que eu aprendía porque me agachaba detrás do caseto de Pilar durante algún ensaio. Drinking Tinto non foi solo un grupo de rock bravú que formaron cinco amigos. Para min foi moitísimo máis que eso. De feito, 25 anos despois, seguimos falando de Drinking Tinto e seguimos escoitando a súa música. Eu penso que foron un referente para o rock galego e para moitos grupos que viñeron despois. Drinking Pinto, Pinto. Tiño un colega que decía Drinking Pinto. E o tempo que máis gastei eu con este grupo foi en tratar de corregir a ese colega que non era Drinking Pinto, que era Drinking Tinto. Pero nunca houve juegos. Ele sempre decía Drinking Pinto. E decíalle que era, eso era a colaboración perfecta entre Drinking Tinto e Pinto de Herbón. Nunca se dou esa colaboración hasta donde eu sei. Que podo dicir eu de Drinking Tinto? Bo, pero mal podo dicir moito, pero bo. Bo, podo dicir. Un dos primeiros recordos que teño de Drinking Tinto foi no ano 97, en Estramundi, no concierto da Santiña. Que fóramos aquel concierto, a mí o grupo non me gustaba nada, Drinking Tinto, nada. Non era o meu rollo, pero era un grupo de referencia, porque tocaban un montón, tocaban en sitios donde outros grupos máis pequenos non tocábamos. Había que ir a velos. E fóramos a velos ali, a Santiña. E anos despois entereime de que se fora o seu primeiro concierto, pero eu nunca me creí en eso, estou seguro de que tocaron antes. Co que máis me quedei dese concierto foi con un tipo que tocaba con unha gabardina. Sempre quixen ter unha gabardina como esa. E fun comprar unha, pasa que pisaba, estaba moi grande. Pero aquel tipo con aquela gabardina a min quedoume, pero jarabao. E o grupo quedoume jarabao bastante tamén. Anos despois, si que o valorei como se merecía, e si que o disfrutei. E co tempo, pois bueno, hubo a suerte, en algún momento, de colaborar con eles, non? Eu o meu odio hacia o grupo sempre o deixei escondido, non? Pero... Pero sí, tuve a oportunidade de colaborar con eles cando fixeron os 11 anos. Os 11 anos de Drinking Pinto. No, Drinking Tinto. E foi unha experiencia de puta madre, a verdade que foi moi guai. Eu, en aquel momento, pois, todos os temas me molaban un montón, conocíos, tiño os discos escoitados, e poder tocar con eles foi, ostras, unha das experiencias máis interesantes. E das que tuve poucas, tamén. Pero... Corta! Unha cousa que me gustou moito, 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 moito sempre de Drinking Tinto é que todos os compoñentes levan o apelido Drinking. É dicir, Arturo Drinking, Marquiños Drinking... E o resto.
Se me abro cortar. Que non me acordo como se chamaban. Fora coñas, porque eso pasaron os anos, pasaron 20, 30 anos, no, 25, non? Siguen levando apelido Drinking. Eso é algo moi bonito porque as persoas que estuvemos, que tuvemos grupos na infancia, na adolescencia, lo, é un pouco como un rollo de familia, non? É dicir, eu co meu grupo fixen a miña familia e con este grupo notase, é dese eso. É dicir, tuveron outros grupos, tuveron outras cousas, pero sempre seguirán sendo fulanito Drinking. E eso é equiparable aos Ramones, joder. Polo menos. Que non aos Mamones, eh? Aos Ramones! Home, eu acórdome ser un chavalín, eu que sei, joala aí con 14 anos ou así, a xa ver algunha cousa deles no YouTube, algunha aquela entrevista que lles fixeron Tuchiño pola televisión española, creo que era, ou así. Ah, a Drinking Tinto. Ah, vamos a Drinking Tinto. Vostedes saben que hai un grupo que se chama Drinking Tinto? Pois sí, señor. Non sei se a denominación de orixe do Alvariño estará moi conforme con este nome, pero o noso reporteiro Tucho atacoulles a estes grupos que se chama Drinking Tinto. Está ben ese nome, non? Drinking Tinto, un grupo de bambinos, están parindo o seu primeiro disco! Arturo! Batería! David! Oh, mi amor! Marcos! Charlie! O baixista! Barca! O guitarra solista! Cañeros facían eso, caña en galego, porque daquelas ao final pues, coñecías os que saían na, no Xabarín Club, eu coñecía os que saían no Xabarín Club, igual tiña na casa algún disco dos Heredeiros, pero dixen, hostia, hai un mundo un pouco máis... hai caña aquí no, na terra, vamos. Sí, deso, deso. Eso é o meu primeiro recordo que teño dos Drinking. Hola, boas, son o Nolo de aquí de Vilanova. Nada, joder, dixéronme de colaborar co vídeo este de post-drinking, a verdade é que faime hostia de ilusión, tío, porque é unha das bandas máis punkis que hubo e que haberá nunca en Galicia. A verdade é que a Lei do Botellón e Colleita Propia son dous putos discazos. Descubrinos cando o meu primo José Jó, bueno, fixéramos unha banda, máis o Xoán de punk chatarra e de puta madre, mencionáramos o tema de ai, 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 que me parece a mellor letra que se fixo nunca en, non sei, na historia de música, o mellor, pura poesía. Entonces nada, tíos, a puta hostia, molábame a Dios que a facer como un concierto, non, conmemorativo aí, que, joder, que se xunte a peña, tío, e que dé un puto bolazo con esos temas que son uns putos jodidos temazos, tío. E nada, si quixerades facer un bolo, avisade que hubo pero de puta cabeza encherme de puto viño hasta reventar. Apertas, saludiños, compañeiros. Hola, amigos. Pois que foron os Drinking Tinto? Pois os Drinking Tinto foron unha banda de rock galega que fixeron o que lles deu a gaña. E eso que foi o que lles deu a gaña? Pois principalmente pasalo ben, festa, rock en galego, pero tamén comprometido, aínda que pudiera pensar que por esas letras aparentemente divertidas non había unha mensaxe detrás. Pois sí que había. Sí que había e sigue, esa mensaxe sigue habendo, porque ao final todas esas bandas que comenzaron naquela época pois abriron camiños para que hoxe teñamos o que a escena do rock en galego en todas as súas variantes e decadencias. Nós tuvemos con Matúzaros, tuvemos a sorte de participar con eles no Festival Leña Verde. A verdade é que foi un bo recordo, pasámolo moi ben e coincidimos nalgúna ocasión máis. Certo é tamén que coincidimos máis fora dos escenarios, por aí en diferentes ámbitos que non imos mencionar, pero tamén durante os concertos, e a verdade é que, a parte da música, que non todo vai ser música, pois tamén eran e son unhas grandes persoas. E dende aquí pois mandamos unha
forte aperta, un saúdo e drinking por moito tempo, porque o bo da música, quinda que sexe algo que dura no tempo e no espazo, pois ao final hai que pensar que a través dos discos e dos recordos pois a música non se destrue, senón que sigue aí e se transforma. Así que nada, apertas para todos, caña. Estamos aquí para recordar a un gran grupo mítico que hubo a finales dos 90, concretamente os irmáns de Drinking Tinto. Tiñan un discazo que se chamaba Colleita Propia. Bueno, pois nada, desde aquí quero lle mandar un saludo, sobre todo a Arturo, que é como que me levo máis e tal, e que teño moi bons recordos dele. Ainda recordo cando lle deixara a batería para tocar con Herredeiros da Cruz. Lembraste, Arturo? Nada, desde aquí un saudinho, a ver se algún día volvemos a montar unha boa festa de rock and roll aí entre os grupetes de Santiago. Vale, molaba que volvera a desatomocar algún día. Pois para min os Drinking Tinto foron os culpables. Foron os culpables de que me entrase o vicio no corpo do rock and roll. O primeiro recordo que teño dun concerto de rock and roll é deles, eu era moi cativo, moi pequichinho, e acórdome velos entrar no campo da festa de Bugallido, no San Isidro, montados no seu chimpín, dando todo, e dixen, uff, teño que facer algo así, ou teño que, non sei, entrome no corpo todas esas notas, toda esa música, toda esa enerxía, e dende aquela, pois, enchufado as orellas que os teño. Para min creo que o mellor eran os ensaios, sempre. Era chegar aí, tocar, estar de coña todo o rato, tomando unhas cervezas, pasando ben, unhas risas tamén. Con Marquiños aí sempre montando, joder. Hostia, era moi divertido todo eso. Toda a peña que levaba o drinking, todos os fans que tiña, joder, aceptábanse como da familia, sabes? Arrastraba moitísima xente. Eso era unha maravilla, sabes? Sempre todo o mundo moi amable, eso, foi rapidísimo aparte, sabes? Sentíaste un máis dese. Era moi, moi divertido. Hola, son Nani do Gatos, quero participar na homenaxe aos Drinking Tinto, de que non tive moita relación con eles directamente, sino logo a través de outras bandas. O que foi claro que os Drinking Tinto iban vir tocar aquí a Melide, o Gatos, pero cando nos dimos posto de acordo xa a banda desaparecera. Teño aquí o CD, que por certo moitas veces poño, e recordo que o trouxe era Marquiños máis Roberto. Roberto creo que daquela tocaban en Trance ou en Vivo, non o recordo moi ben. E botaran aquí a noite, estivéramos falando, e pasando moi ben, escoitando algunha canción que me decían eles deste EP. Este maravilloso EP con Coca-Cola e viño. E despois dicir tamén que os Drinking Tinto tocaran en Melide un ano, xunto con Cénzar e outra banda, outras dúas máis, non recordo, pero non poder asistir por efectos de ter unha taberna. É o que ten. Moita saúde a todos, moitas gracias Drinking Tinto por existir, por un legado tan grande, por ser tan amigos do rock and roll e tan galegos como nós. E para demostrárvolo, aquí escoitamos. A min tamén me gustan os Drinking Tinto, porque hai viño, e beto viño con Coca-Cola e o cralimocho. Bueno, é un marcho, vou pa o concierto dos Drinking, a ver se tiran viño. Bobe, ala, botellón, botellón, botellón. Boas, amiguinho Javi, que tal, meu? Sonllo Piedra. Mira unha cousa, que andamos aí cunha nova arjallada do desequilibrio, e o caso é que estamos preparando un disco homenaxe en segredo a Drinking Tinto, porque agora cúmplense 25 anos de cando empezaron. E bueno, non sei se sabes que nós somos irmás deles, algúns de sangue, outros de rock and roll e outros pois veciños da Casa Longa de toda a vida. E se nós existimos é gracias a eles, porque sempre nos axudaron en todo e siguen facendo o día de hoxe. Entón o caso é que queríamos che comentar e convidarte a cantar connosco pois a nosa canción, que é un tema mítico deles, que sabemos de antemán que che mola. E bueno, era para ver que nos contas e que sería un placer
da hostia, pois que pudéramos contar contigo para este traballo, e de seguro que eles lle iba a fazer unha ilusión tamén tremenda, ou igual que a nós. Ou seja que nada, xa me contas se pode ser posible, vale, meu? Veña, unha apertaza, amiguinho. Hostia, claro que podes contar conmigo, tío, en mima. Eu teñolle moito cariño aos Drinking, tío. E se é para cantar a de son as nosas cancións, cancións da nosa terra con letras escritas na fala galega, porque son as nosas cancións, cancións da nosa terra con letras escritas na fala galega. E apúntome a un bombardeo, fala con Nando John e cando queirades, eu vou de cabeza. Veña, tío, e que alegría, joder, que contaras comigo. Veña, meu, un aperto. Triquitito en todas bares porque son as nosas cancións, cancións da nosa terra con letras escritas na fala galega, porque son as nosas cancións, cancións da nosa terra con letras escritas na fala galega. Equilibrio, pues mira, una gran banda, una gran sorpresa. Bueno, xa tía traballado con eles fai, no sei, dezanos o bastante. E nada, empezamos o disco, un disco que aparte é unha sorpresa para unha banda Drinking Tinto, que unha sorpresa, aparte original, algo que nunca fixen algo así. Llaman el aire hacia cortellos. Un grupo de amigos con espíritu roqueiro. Eran cosas que, hostia, él no veía. Vamos, cambios de claqueta, tal, cosa rara, tal. Pero la verdad es que, como dicen a Pedro, a batería, ahora, cuando está todo armado, a falta de las mezclas, el máster, dicen, hostia, esto mola, mola moito, sí, mola, original, quero ver as caras do grupo cando lle digan o que están a facer, sí, unha cousa moi bonita, profesional, moi chula. Cancións, cancións da nosa terra con letras escritas na fala galega, porque son as nosas cancións da nosa terra con letras escritas na fala galega, porque son as nosas cancións da nosa terra con letras escritas na fala galega. Recordo unha anécdota moi boa, que era lá polo, eu non me acordo ben que ano foi, pero supoño que sería lá polo 98 ou por aí, que daquela que andábamos máis eu xuntos todos os días, que éramos rapaciños, pois pasábamos por ali pola aldea, nunha tarde de verán, e estaban ensaiando ali. Entón preguntamos se podíamos pasar para ver, e nada, deixáronos pasar, e casualmente co calor que facía estaba Arturo na porta do Galpón do Tapiseiro, que a batería ali, estaban preparando a nosa canción, que é unha das míticas deles, a que abre o primeiro disco. Empezamos fai tempo no Galpón do Tapiseiro, non? Empeza a canción. Estaban ali argallando nesa canción, estaban compoñendo nela nese momento. E bueno, foi para nós moi guai, porque foi unha conexión así un pouco co rock, de Jimmy Maiseu, cos Drinking, e daquela foi cando empezamos a argallar tamén o desequilibrio, de aí ven a conexión. Eu conocínos basicamente por meu irmán, Charlie, que tocaba o baixo, e empecé a ir porque me molaba o rollo e quería nun futuro tamén ter un grupo. Entón, pois, a parte de que me gustaba, pois tamén iba a aprender e basicamente foron uns mestres para mim. Sí, ali na Choupana era un local de ensaio, bueno, que fora cedido, bueno, ali foi onde empecé eu a ir aos seus ensaios. Empecé a ir e acolleronme, vamos, pero como un máis. De feito, se non tiña con quen ir, ali viñan por min o Ben Arturo ou Marquiños, ali me recollían a casa, me levaban para ali para xunta eles
a ensayar ali con eles como se fora un máis macho. Íbamos Jimmy máis eu ao ensayo cando podíamos. Jimmy iba moitísimas veces eu cando podía ou cando me deixaban. E sempre aprendíamos, sentábamos ali no... en unha caixa de leima, sempre tinha unha caixa de leima que ali había de lado de Arturo. E Jimmy do outro lado, da batería. Entre el que miraba para Marquinhos e para Barca, eu para Arturo, e bueno, é unha visión general de todos, pois fomos, íamos collendo notas, non? E aprendendo un pouco, a verdade que me dera volver atrás un por un momento para volver a sentir o que sentía daquela mirando para Arturo e dicindo, joder, que xa me gustaría coller as baquetas eu e tocar así, sabes? E moito, significaron moito, porque, te digo, para min Drinking Tinto eran festa. Ali onde iban, montaban. Drinking Tinto era festa e festa, non era outra cousa. Hostia, pois cando empezamos con isto, cando veo a idea ao local por parte do Piedra, e bueno, ao final, entre o resto dos compañeiros, pois vimos que podía ser algo bonito, foi que, claro, facerlle unha homenaxe aos Drinking Tinto de desequilibrio mental ten todo o sentido do mundo, porque unha vez que coñeces a xente dos grupos, coñeces a música que fan as dúas bandas, daste de conta de que desequilibrio ao final bebeu dai, e xa non só é beber, é simplemente que foron como irmáns, foron da man toda a vida, inda a día de hoxe veñen por ali membros do Drinking Tinto polo local de ensaio, a escoitar os nosos ensaios, a dicirnos isto facedelo guai, isto facedelo mal, a tomar unha cerveza, a joderlles nos unha birra. E creo que era un... que se alguén lle podía facer unha homenaxe, claro que podería ser calquera, pero alguén con tanto fundamento, con tantas experiencias compartidas, non podía ser outro que Desequilibrio, claro. Se hoxendía Desequilibrio existimos, gracias a eles. No caso meu, pois, Arturo foi quem me deixou a primeira batería, quem me enseñou as primeiras cousas. Logo, anos despois, quem me animou a estudiar algo, que sempre estuvo aí pa Desequilibrio, dando consellos, ajudándonos. Non sei, eu creo que non chegaríamos a existir se non fora por eles. Non existiríamos. Pois é a primeira vez que os vin. Foi nun concerto que organizaba meu primo en Sanfins, e nada, quedábanos aí como a 3 km da casa, máis ou menos, ela hor da aldea, máis eu, pois arrancamos para lá, sin saber quen eran, e nada, chegamos alá e foi a hostia. Acórdome que viñamos de volta do concerto, flipáramos con eles, tío. Bueno, houbera viño, estaban todos despiporraos polo escenario, fora a hostia. Recordo que desde aquel día, pois, empecéi tamén a conocelos un pouquiño máis. E nada, hasta hoxe que formo parte deste proxecto tan, tan guai e tan maravilloso do que estou super orgulloso, a verdad. Pois sí, claro, evidentemente, eu naquela época, a ver, xa era a época de Vedra, había concertos, pero bueno, cando ves uns chavales da aldea do lado, como a quen di, que estaban facendo eso, velos encima do escenario, pasando como estaban pasando eles, evidentemente axuda xa que ti teñas ganas tamén de facelo. Eu pa Drinking. Na, eu a verdad... concertos do Drinking moi poucos, creo que foi un a dous. Un en Sanfins, creo que era nunha carballeira, sei que fomos nun autobús e non me acordo de máis nada, que era nunha carballeira. E despois de outro, no pabellón de Calo, cos Heredeiros da Cruz, tío, mima. Iso foi mortal, mortal, mortal. Pero claro, meus pais non me deixaban ir a esos sitios, tío, porque, joder... Co ambiente que había, tío, despois abofeteaba o meu cuello, tío. Eu ainda era un chaval, tío. Claro, tío, porque esa peña non había máis que velos, tío. Estaban, puñense finos filipinos, eh. Sí, víase que pasaban o ben, eh. Víase que o disfrutaban bien. Entón, claro, joder, a xente sabía o que iban, meus pais... Tía, iran más. Así é o pouquinho recordo que teño. E despois dos recordos, que, bueno, de, joder, de cando empezamos, de que Charlie e todos, mismamente... Básicamente todos, pero bueno, pola parte que a min me toca, pois a Charlie, joder, agradecerlle moito que joder, o primeiro baixo que tuvo el, como deixou, que ainda era pa zurdos, ou era pa diestros, estaba pa zurdos, tuvemoslo que cambiar, bueno, cristazos. E aproveitei o seu primeiro baixo, o seu amplio, o seu segundo baixo, e joder, desde aquí, agradecer a Charlie que, joder,
un mogollón, porque bueno, gracias a eles foi que nos axudaron a empezar. Que foron o drinking para min? Pois os Salvadores, o que me sacaron de escoitar a bazofia musical como Ecuador e su puta madre, foron os que me abriron a porta e me enseñaron este maravilloso mundo do rock. Empezas a ir aos primeiros concertos, empezas a conocer a outros grupos, Heredeiros, Ruxe, Cenzar, Túzaros... Isto vai levar filtro? Non vai levar filtro? Nada, os primeiros pitillos, as primeiras borracheras... E bueno, en fin, coller o autobús e irse por aí cando eras un auténtico pipioliño. Tenho unha anécdota aí, sempre me acordarei, que andaba polo colexo cantando as cancións deles. E os profesores miraban moi mal, sobre todo un cura. O drinking por eso quedarán aquí e aquí de por vida. Bueno chicos, como digo outro, hasta el próximo disco. Hasta logo. Adiós. Adiós a la Virgen. Mañana. Y a todos los santos. Adiós. Hasta logo.